En un contexto de profunda crisis económica como lo que estamos, Galicia no se puede permitir o luxo de perder Alcoa. A factoría de Alcoa da Mariña e o sostén económico de toda a comarca por sí mesma representa máis do 30% do Producto Interior Bruto da provincia de Lugo, e a factoría de Alcoa da Coruña, entre emprego directo e inducido, dá soporte a 500 traballadores. E eu formularíame unha pregunta: como é posible que vivamos nun país que o segundo produtor eléctrico do Estado español é excedentario na xeración de electricidade e non podamos deseñar políticas tarifarias propias que teñan en conta esa especialización productiva para favorecer a consolidación e localización de novas industrias no noso país? O que está acontecendo con Alcoa é a consecuencia de termos nestes anos un goberno galego carente de política industrial e de termos un goberno central cunha política tarifaria total e absolutamente perxudicial para Galiza. Por eso, o Bloque Nacionalista Galego plantexa a necesidade de que Alcoa teña unha tarifa acorde ca súa condición de gran consumidor eléctrico, unha tarifa de longa duración, pero ademais que en Galiza podamos diseñar políticas tarifarias propias en materia de electricidade que poña en valor a nosa especialización productiva de xeración de electricidade para consolidar as empresas existentes e como factor para localizar novas industrias no noso país.